Este ano, como estes anos ven sendo habitual, tuvimos unha nova edición do Diververán, que consiste nun mini campamento para os rapaces fillos de socios do Liceo, coordinados polo monitor Rubén Seijo, e en colaboración coa empresa Naturmaz, aí situada na Fervenza, no embalse da Fervenza, en Mazaricos. O Diververán consiste, como acabo de dicir, nun mini campamento no que os rapaces están aloxados durante 3 días nas instalacións que dispón Naturmaz, que con un paquete de actividades do máis diverso, desde tirolina, remo, kayak, paintball, veladas nocturnas de xogos, etcétera, etcétera. A acollida é moi boa, porque de feito houve que facer dúas tandas, dúas quendas, unha a principios de xullo e outra a finais de xullo, porque a demanda era pois moi forte. Entón, para poder satisfacer toda esa demanda, houve que facer dúas quendas de 40 rapaces en cada unha. E, bueno, pois moi contentos por esos rapaces e as familias quedan contentos, bueno, pois quere dicir que a iniciativa foi boa. Si, o Diververán xa se converteu nunha actividade pois tradicional nos veranos no Liceo. Cando se acerca a finais do mes de xuño, os pais empezan a preguntar polas datas e cando se vai abrir o período de inscripción, o cal quere dicir, bueno, pois eso, unha actividade que ten éxito e que, bueno, pois que está xa, forma xa totalmente parte e está vinculada co verano no Liceo.